Decidimos facer esta xornada de demostración dun sistema novedoso de implantación do cultivo de millo en franxas, unha xornada demostrativa e informativa para que vexan de primeira línea como funciona e a explicación da experiencia de Gabriel con este equipo. Dadas as políticas europeas de agricultura verde, sostible, mínimos laboreos, pois esta máquina encaixa perfectamente nesa línea. Estáse usando noutros países de Europa, en colza, en horta. Entón, este sistema permite facer unha implantación do cultivo rápido e probablemente permita de que si poidamos rotar millo e erva, como é o caso desta explotación. Ten 200 vacas en ordeño, xestionan as 90 hectáreas, estamos a 4 de junio, leva feito xa 3 cortas de erva e está implantando agora o millo. É certo que estamos tarde, pero este ano a xente que tamén labra e que deixou nesta zona, Terra Chá, por tema de chuvias en maio, non puido sembrar todavía, está sembrando moi tarde este ano. Aquí fai moitos anos había moita siembra directa, este é algo intermedio entre siembra directa e convencional. Entón había moita incertidumbre e dixemos, jolín, pois aproveitar e facer unha xornada aproveitando que este home está sembrando e que vexan en vivo como funciona, os problemas que tuvo. Hai que adaptarse a esta nova tecnoloxía, non é comprar a máquina e tal. Este home leva uns anos pois, traballando o tema das toupas, das pedras nas leiras, entón, require unha práctica e eu creo que esta máquina encaixaría en moitas zonas de Galicia e sería unha disminución de costes probablemente no cultivo do millo. Pois merqueina por internet. Pois que arar costaba moito, levaba moito tempo e non había que non fixera, e entonces estuve buscando alternativas e empezamos con unha alternativa un pouco distinta que é Street Till tamén, pero é Street Till sin fresa. No ano 19, no meu caso supón rapidez e podo facelo solo sin depender de nada. Porque agora nunha pasada eu fago todo. Desde sembrar, abonar, abono en línea e a labranza en línea, vamos, fago todo nunha pasada. Entonces, adelanta algo máis con arao, da que non podes andar a unha velocidade moi alta, que son 6-7 km/h, pois, a 3 metros, que é esta, pois adelanta máis con arao grandote. Mellorar, non sei, eu cada ano estou, ainda remexo bastante na máquina para que me funcione como eu quero, pero bueno, en principio está funcionando ben e os resultados para mí son positivos. O tema das pedras é un tema que para ela non vai ben. Hai que andar ás pedras e, bueno, e algún detalle máis, pero non moi importante. O sea, a máquina en principio está funcionando ben e os resultados están sendo bons. Na xornada de hoxe viñamos ver esta máquina que fai un labor un pouco distinto, fai unha siembra directa con semilaboreo, que me parece moi interesante por varios motivos. Un que é un sistema que dunha sola pasada pois fai todo o traballo, e outro que é un sistema no que a auga ou que o solo ou que certo laboreo intensivo produce na terra negativo, con esta máquina evitaríase pois bastante. Esta xornada xurdiu debido á gran demanda que hai de falta de personal á hora da sembra, e vimos que había unha das máquinas aquí en Galicia que estaba facendo a sembra directa e que estaba facendo a sembra de 90 hectáreas en menos de 7 ou 8 días. Esta máquina que fai a sembra nunha sola pasada do millo. Abona, prepara a terra e sembra. É un cambio de cultura, non é unha máquina para poder asumir a nosa explotación, pero sí que para as empresas de servicios para empezar a dar a conocer esta forma de traballo. Parece-me interesante, poden queixar ben. Habrá que esperar tamén un pouquiño a ver como vai ser o resultado. Eu tampouco vin ainda o resultado, pero, bueno, polo que nos din aquí, parece que ten resultados bastante óptimos. Eu creo que se debía de... As empresas de servicios, por exemplo, debían empezar a aprobarla. A ventaxa principal que lle vexo é que laborea menos terra, polo tanto hai menos erosión, a fertilidade podémola manter, vale? Manter ou polo menos non perdela. A campaña de millo
faise nun momento moi corto, e entonces canto máis acortemos os tempos, pois máis superficie podemos traballar. O consumo desto de entrar con 4 pasadas a entrar con unha sola, porque aquí entra un trator e fai o laboreo todo, que estás facendo con 4 máquinas, e, bueno, o consumo xa do gasoil, consumo de todo, o tempo. Principalmente o que máis me chama a atención é o aforro de costes. Faz 3 traballos á vez, é o que máis me chama a atención, e tamén o suelo queda moi ben laboreado.